Bueno, a pesca do camarón, que xa dice a palabra en sí, a pesca do camarón. Bueno, pois eso consistía un arte de 3 partes, que viña sendo a barra, que é a que ven arrastrando polo fondo, ou un pau, que é a parte de riba, unha vara de unhas proporcións de 2 metros aproximadamente, e logo o que é o pano do aparello. Bueno, eso consistía de que armase tipo un trapecio. A parte de baixo pode levar 3-4 metros a barra, e a parte de arriba, pois 2 metros e algo, a vara de pau, de madeira. Entonces, logo, as trallas, as liñas, por onde iba entrallado o aparello, quedaban igual con trapecio. E logo tiñamos o pano por diante, unha malla de 3 centímetros aproximadamente nos 3 primeiros metros, e logo para atrás era malla fina, e iso todo iba consistindo nun embudo, como son as verdadeiras redes do arrastre, non? Mais ou menos son as mesmas características. E atrás de todo, no cope, onde a malla era máis fina, máis fita, levaba unha xareta, que aí era por onde se descargaba se soltaba o peixe que se collía, ben fora o camarón, dentro do camarón viñan argazos, viñan gambas, viñan cranguexos, viñan un montón de cousas dentro, calquer cousa que, xa que é por arrastre, por todo o que había no fondo, iba metendo. Eso se levaba con 4 vientos, en cada extremo da barra leva un viento, e nos 2 extremos do pau leva outros vientos, consistía en 4, os 4 encapillábamolo na corda, e eso se soltaba, era como se foran os vientos dun parapente, máis ou menos. E logo eso se leva de remolque, se vai arrastrando moi despacio, a golpe de remo, hoxe traballase con motor, pero a golpe de remo, e se traballabas nun sitio onde había pedra e limpio, limpio quer dicir a palabra area ou terrenos limpos, por onde navegara ben a barra, pois era na pedra, pois había que levar, eran 2 homes, normalmente levabas a corda na man, o que estaba na popa levaba a tralla na man, por se encachaba, se agarraba, lle daba un pequeno golpe e volvía a soltar a barra. E cando el sentía que o aparello traballaba limpio, que viña ben, entón lle arriaba un pouco de máis filame, para que, cuanto máis filame, moito non, pero a mellor requería unhas 20 brazas. E el nese momento que o levaba na man, levaba yo a 10 brazas, para poder, no momento que agarrara, poder suspender, quedar a salto e seguir traballando, senón, era unha lata. E cando no momento de que iba mar aberto, que había zonas onde era limpio todo, pois entonces había unha trapa no banco de popa, se amarraba ali, se daba unha volta de escota por xareta, e armaba os remos, os 2 de popa, e remabanse a 4 remos. Entón o traballo era máis levadeiro. Se se traballaba nun sitio onde había algo de pedra no fondo, o traballo máis fuerte tiña que levar o que levaba nos remos, porque era o que tiña que mover a embarcación e rastrear encima de 2 remos solos. E de outra maneira, se traballaba no limpio, pois, entonces, como digo, se amarraba na trapa e armábanse os outros 2 remos, e o arrastre era a 4 remos, entonces facilitaba moito máis. Ben, e logo a pesca que se pescara, que se collían unhas fanequiñas, collías a mellor unha pescadilla, collías un lenguadiño, pouco pequenos, unha solla, en fin, eso normalmente era para comer, e o camarón se lle vendía, ben foran os restaurantes ou uns señores particulares que se encargaban logo de distribuílos. Naquele entón era así, o precio era pouco, era unha arte que non era para ganar diñeiro, sino simplemente para secar para comer, para comprar pan, daba po gasto do día, non había máis, e había que estar a traballar 4, 5, 6, 7, 8 horas, pois nada máis, por a comida que ibas a comer, non era un outro medio, se querías comer tiñas que traballar desa forma, ahora a forrar, nada, non, eso era comido polo servido, para pagar se había algunha deuda, se sobraba un peso do día anterior e cousas así, eso era unha miseria, pero era o que había. Esa era a arte do camarón, arte pobre. Hoxe, pois, hai moito, xa un quilo de camarón xa pode chegar a valer 50, 60 euros, se colles 2 ou 3 kilos, pois, en fin, xa pode ganar algo, non? Pagas a gasolina porque arrastrase a motor, pero pode quedar uns euros de ganancia. Pero, en fin, non
ten nada que ver a vida de hoxe do camarón coa vida de antes. Antes era un medio para poder comer, matar a fame, e hoxe, en algún momento, pódese aforrar catro perras. Pero non temos sitio moi bo nosotros para traballar. Neste porto agora fixeron un muelle novo ese, mataron a medianía onde estaba limpio, onde estaba a area, onde se podía traballar ben, e agora traballase moi mal. E tamén, non sei por que razón, isto dicen os mariñeiros, uns dicen unha cousa, outra, non hai camarón. Xa leva desde que se montou ese malecón, o camarón baixou, a pesca do camarón un 80%. O camarón sale do medio das pedras, había que ir pescalo cando o mar se bate un pouco, cando se move. Entonces o camarón está nos pozos, ou metido no medio das rocas, e coa forza do mar obliga-yo a salir. Entonces o camarón busca un sitio limpio, busca máis fondo e apártase das pedras da beira. Entonces, nese momento é o momento de rastrear. Se o mar está quietiño, como nos dicimos, que está pegado nas pedras, non se move, que, en fin, que está calmiña, non vale a pena ir aos camaróns porque non colles. Podelos pescar coa nasa, pero coa arrastrón non se pode ir. O sea que son os días contados no ano que se vai ao camarón. E cada vez menos porque, por o problema o que dicen os profesionales, que creen que desde que veo ese malecón, que se montou ese malecón aí, a pesca baixou un 80% e camarón é moi pouco.